Las musas de nuestra vida, ellas son musas de nuestra vida, las musas de nuestra vida. Las musas de nuestra vida. Tercera temporada, programa 8. Erato. Ola, que tal? Bo día. Espero que estedes moi ben. Eu son Ángeles do Río e quero darvos a benvida a un novo programa de Las musas de nuestra vida. Estamos xa no programa número 8 desta terceira edición e neste programa teño o inmenso prazer de recibir e de poder falar un rato cunha invitada moi especial que se tivera que describila ou nomeala con un par de palabras serían artista multidisciplinar no sentido máis amplo da expresión. Eu penso que ela representa realmente o mellor que ninguén ou unha das que mellor pode representar o concepto de musa, co que eu creei, digamos, este proxecto, este podcast. Se tedes curiosidade cal é ese concepto de musa, podedes recordalo escoitando o capítulo 0, son 5 minutiños, e aí explico máis detidamente de que se trata. O seu nome é Estíbaliz Espinosa. Hola, Estíbaliz, como estás? Hola, que tal? Moi bo día. Benvida, moitas gracias por aceptar a miña invitación, o meu convite. A continuación gustaríame, vou coller unha chuleta que sempre lles pido a elas, porque claro, en internet temos todo, temos moitísima información das artistas, pero ás veces os datos non están ben, entonces gústame facer unha labor un poquinho de investigación e tamén ca axuda das propias invitadas que me conten un pouco da súa traxectoria. No caso de Estíbaliz, pois a parte de ampla a mí impactoume moitísimo porque ten unha, como decía, como artista multidisciplinar, ten unha cantidad de cousas, de actividades a nivel cultural alucinantes, e non a coñecedes, a verdade que este é o momento, penso que sí, que xa moita xente a coñece e a recoñece, pero que decir dela? Pois licenciada en Socioloxía e Filoloxía Hispánica pola Universidade da Coruña, desempeña iniciativas profesionais dende o que van dende o canto lírico até a literatura, a traducción e a comunicación de ciencia, principalmente a astronomía. Ten publicados máis de 8 libros individuais de poesía en galego, na súa maior parte, así como de ensaio, narrativa e divulgación de astronomía. Idea, produce e dirixe iniciativas persoais, como as curiosas son de Letras máis Ciencias, Curiosas na Lúa, A Hombros das Xigantes Vermellas, etc. Tamén escribe, guioniza e locuta proxectos como Cápsulas de Son, sobre mulleres científicas ou A Noite é Necesaria. Actualmente leva adiante o ciclo 4 tempos, Conversas con Ciencia na UIMP Galiza. Foi así mesmo colaboradora literaria mensual na revista Luces e no Diario Cultural da Radio Galega. Tamén foi membro da agrupación astronómica IO. Estíbaliz traduciu a múltiples autoras e tamén a obras sinfónicas, como por exemplo a ópera La Fida Ninfa. Como cantante, pois ela desenvolve unha actividade tanto como solista, por un lado, Cantos desde a Marxe, As Curiosas, son de Letras máis Ciencias, ou tamén como soprano e formacións corais, óperas, etc. Presentou o programa literario de radio Ula Lume en Cuac FM e desempeñou tamén un traballo como actriz no teatro galego. Foi colaboradora literaria do programa Zig-Zag da TVG e membro tamén do Instituto José Cornide de Estudos Coruñeses. Recibiu múltiples recoñecementos e galardóns á súa obra e viaxou convidada a festivais nacionais e internacionais, publicando tamén en revistas do Xapón, Nepal, Italia ou Alemaña fragmentos da súa obra. É nai soa de dous, e foi coidadora e autónoma que vive da escrita, o canto e a comunicación da ciencia segundo as súas propias palabras. Este é un resumen así, non? Como vemos. É longo, xa me parece longo. Ti durmes, Estíbaliz ou non? Que pasa? Cando ves estas mulleres así, Dios mío. Sí, durmo, pero bueno, tamén xa teño unha idade entón deume tempo de facer cousas, non? É certo que sempre me interesou
sempre tiven esa curiosidade aberta por moitas cuestións que aparentemente están separadas, non? Sí, sí. No caso das ciencias e as letras, agora xa se escoita máis falar non da terceira cultura e de que non están tan separadas como académicamente ou estiveron sempre, claro. e como se pode pensar, pero para min sempre foi así. De feito, bueno, teño unha formación tamén en ciencias sociais que creo que é importante, parece que non, pero socioloxía sí nos creou ese ollo sociolóxico, como me dicían na facultade, sí estudamos o método científico, que pasa que, claro, se traballa con material moi pouco máis evanescente, non? A sociedade, os conflitos, a teoría de xénero, etcétera. Non é evanescente en absoluto, pero bueno, que é máis que non parece tan de ciencias puras, por utilizar a terminoloxía clásica. E penso que iso sempre pesou. E logo tamén a música. Por outro lado, sempre estiven preto da música de alguna maneira, que é algo que comparto contigo, non, Ángeles? Sí, aí estamos. Estamos as aí as musas cantoras ou xenias cantoras, non son musas, tamén xenias, non temos que ser só inspiración. Aí entendo que clave tamén aí está a idea, non, de ser tamén as que promoven, non? Suxeito, non obxecto. Exacto, non observado, senón o axente que fai e non só o que é feito ou observado. E bueno, para min aínda é pouco do que me gustaría ter feito, pero de alguna maneira sí me considero unha persoa que lle interesa traducir de diferentes linguas, da linguaxe musical, da linguaxe lírica, da linguaxe poética, a linguaxe literaria, que é outra clave, ou a linguaxe do ceo, por exemplo, non? A física, a astrofísica, a astronomía é tamén algo que sempre me tirou, e de aí ese interese sempre pola astronomía, sí, claro, de ser un pouco Urania tamén, aínda que non sexa neste caso a musa que corresponde. Bueno, desto falaremos despois, pero vamos, eu creo que botando contas case que todas as musas... Non, en absoluto, para nada, non. Madre mía. Bueno, hoxe, o día que estamos a gravar este programa, é martes 25 de novembro do 2025. Celébrase, aínda que non sei se é o verbo máis indicado, non? Conmemórase o Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres. Esta data, como sabedes, ten a súa orixe no brutal asasinato das irmás Minerva e María Teresa Mirabal, irmás dominicanas que foron, como digo, asasinadas un 25 de novembro do ano 1960, e que, bueno, nun contexto máis global, o que se pretende pois é denunciar todas estas violencias e solicitar ou reclamar políticas máis eficaces para algún día erradicar dunha vez esta lacra social, bueno, pois tan espantosa, non, que temos. Non quería pasar a oportunidade, bueno, sen comentar isto, non sei se tes algo que comentar ou que engadir ti, Estíbaliz, que, bueno, é importante, non? Aínda que non sea, digamos, o tema principal da nosa conversa, pero está aí, non? Simplemente estar pendentes de que as violencias non son sempre as evidentes. Hai moitas violencias moi sutís e moi implícitas no trato cara ás mulleres, que non son as violencias, obviamente, hai primeiro hai que atacar as frontes que máis o necesitan, non? Pero non esquecer tampouco que existe un sustrato de... Un caldo de cultivo, non? Sí, unha cultura violenta, sí, que se leva cultivando dende hai moitísimos séculos, milenios, e que é difícil ás veces mesmo de observar, xa non digamos de erradicar, senón de decatarnos de que iso é unha actitude que entraña a violencia contra nós. Outro día estaba escoitando un podcast que se chama, aquí un podcast citando outro, que se chama creo que era La ciudad de las damas ou algo así. Entrevistaban a Ángeles Caso, unha grande historiadora feminista e tal, que, bueno, creo que recentemente publicado, escritora, por suposto, un segundo libro, e falaba desto das, bueno, levaba a tertulia das mulleres, las desheredadas, creo que era un dos títulos, falaba de 2 libros onde explicaba pois toda a situación das mulleres, bueno, diferentes ata o século XIX, penso que era, non? Entonces, pois contaba casos reais, fruto da unha longa investigación, e unha das da tertulia decía que, claro, que ela enfadábase
Dáballe, non, unha rabia moitas cousas, moitas mulleres que, por suposto, que foron silenciadas, o patriarcado, a manipulación que chega a ver, non? Porque nos séculos anteriores era como somos las brujas, os queremos quemar, pero despois é como sodes fráxis, os temos que protexer e non podedes facer según que cousas, porque, claro, a muller aínda que protexer, non? Todo un retorcemento de... Sí. Bueno, que isto é moito máis longo, por suposto, pero, bueno, é increíble, non? Non só o que decías ti, que é unha cousa, claro, tan arraigada que é moi complicado non só velas, senón, o sea, non son intentar erradicalas, senón darte de catarte de que existe, non? Os famosos xa micromachismos e non tan micro. Sí. É increíble, non? Micro e macro, é de todo. Nanomachismos, podemos ir a moitas escalas, non? Moi, sí, eso. De moita magnitude. Pero é verdade que, claro, a historia, a musa, creo que falta é a musa da historia, non? Clio, nosa Clio. Clio, pois a historia contan os vencedores. Entón, quen escribe a historia, digamos que ten a capacidade de manipular o relato e a narrativa ao seu gusto, conta as cousas, non? Como se di habitualmente, cada quen conta da feira como lle vai nela. Entón, as mulleres poucas veces tiveron o sustento dunha voz e dun discurso válido como para contar a súa historia en moi contadas ocasións, moi poucas. Entón, de aí que teñamos sempre pois unha visión moi nesgada do que foron moitas cuestións que consideramos históricamente importantes tamén. Pois, bueno, dende aquí aportar ese grau de área moi pequeniño, que siga esa concienciación dunha maneira de outra, sobre todo tamén de cara ás seguintes xeracións, non? Que estamos aí, bueno, cun cambio, con toda esta revolución tecnolóxica que abre unhas portas e pecha outras, tergiversa quizáis moitas realidades e tamén, bueno, ten os dous lados, non? O lado da circulación da información e o lado do descontrol, non? Da manipulación, como falábamos antes. Como comentaba ao principio, Estíbaliz, bueno, hai nada, non? Un anaco Estíbaliz, pois como podedes darvos de conta, unha muller que podería vir representando, pois eso, botando contas case que todas as musas, Calíope, non? A da música, por suposto, Euterpe, Urania, ciencia e astroloxía, aínda que astronomía non é o mesmo, por suposto, sei, pero bueno, estamos aí, non? Nesa órbita, Polimnia, etcétera, non? Teño verdadeiro interese en coñecer cales foron, o sea, os teus referentes, as túas musas. É dicir, para dedicarte, como ti antes contabas, ben, a tres apartados aparentemente distanciados ou tradicionalmente, non? Es como, eres de ciencias ou de letras, Madrid ou Barcelona, non? Eso tan básico, tan infantil que a veces temos, non? Pero, o sea, que foi o que o que fixo que tiveras esa ollada tan aberta, tan separada, ou algunhas circunstancias persoais determinadas, gustos, ou de repente algunha muller ou algunha figura que dixera, wow, ou varias, porque claro, sempre hai moitas, creo que sempre hai moitas. É difícil escoller cal, e seguramente deixarei algunha fora, pero bueno, primeiro teño que falar da miña nai, lóxicamente, porque, bueno, non é lóxico, pero bueno, para min sí. Para ti sí. A miña nai foi unha muller moi forte, que criou soa tamén a dous fillos, a min e o meu irmán, quedou viúva moi nova, entón, para min foi sempre un exemplo de resistencia, de resiliencia, que sei que é unha palabra tamén que se utiliza moito, e de fortaleza ante moitísimas adversidades. Ela non tiña estudos, pero, bueno, si labouraba, si facía, sempre fixo cousas de aquí a lá, cosendo, facendo tapiz, facendo encuadernación de libros, sempre buscaba algo que facer cando quedou sen traballo, e para min si foi un pilar importantísimo da miña vida, obviamente. E despois
creo que hai moita xente que fun coñecendo ao longo do camiño, pois dende xente en Ulalume coa que comecei facendo o programa de radio, que tiñamos intereses tamén diversos, non? Unha amiga que é enfermeira actualmente, Bea Ulalume, coa que comecei, xa éramos amigas antes, pero que facía o programa con ela, xente que é de diversas, pois non sei, tamén dos propios libros, non? As propias escritoras que lín, pois podo mencionar moitas, dende Clarice Lispector a Wisława Szymborska, a propia Rosalía de Castro, a Emily Dickinson, moitas lecturas de moitas mulleres que para min abriron moitos campos, porque non falaban únicamente diso das pombas e as flores, como di Rosalía, senón que tiñan unha temática moitísimo máis profunda. Non facían ripios, nin eran, como se dicía antes, poetisas, que se dicía pexorativamente. Claro, sí, Poetisa como que fai ripios, non? Hoxe en día creo que tamén se pode reivindicar esa designación. Darlle unha volta, non? Dicimos, somos poetas, e dice poeta porque realmente a palabra grega poeta, de orixe grega, non fai falla declinala para facer o feminino, igual que astronauta, non dicimos astronautisa, nin dicimos atleta, atletisa, non? Son palabras coa mesma orixe grega. Non fai falla dicir poetisa para marcalo, pero realmente estivo tan pexorativamente marcado dicir poetisa que hoxe en día xa dá ganas como dicir, pois son poetisa, sí. Pois sí. A mí dame igual realmente, pero vaya, quero dicir que hai moitas mulleres que foron permeando facendo ese camiño, non? Non sei, dende amizades, a xente que coñecín en coros da Sinfónica, xente que coñecín en teatro, coñecín mulleres moi fortes e moi no teatro, tamén na literatura, e tamén na astronomía, que hai poucas. Xa che iba a preguntar eu por eso. Porque a astronomía é un campo moi masculino, hai moitos máis homes que mulleres. En xeral na ciencia ou... Non. Non tanto, concretamente na astronomía. Sí, non, na ciencia non, e sobre todo, claro, nas ciencias de coidados, ciencias naturais, sempre houbo moitas mulleres, agora, pois cada vez máis. Sí, claro. Pero hai un sector da ciencia o que ten máis que ver coa enxeñaría, co traballo con aparellos, con algo máis de tecnoloxía ou de algo tecnoloxía, así. Exacto, e a astronomía anda aí porque está con traballando con telescopios, en observatorios, etcétera. Entón, aí si hai máis homes que mulleres. E hai mulleres fantásticas como Jocelyn Bell, que é unha astrónoma fantástica, que tiven a sorte de ver na Coruña hai uns anos, que trouxo a agrupación IO, e que foi unha muller que quedou sen o Nobel cando claramente o merecía, porque foi a que descubriu o primeiro púlsar, pero o Nobel deronllo o seu xefe de departamento, que dicía que iso non podía ser un púlsar, que debía de ser unha donicela que andaba por aí fora remexendo cos cables do sinal. Foi quen levou o premio Nobel no ano 74 e non Jocelyn Bell. Quero dicir, esas mulleres que malia todo seguiron adiante, seguen como poden adiante, traballando moi ben, aportando e achegando ideas e pensamentos moi novidosos, grandes descubertas que igual logo o mérito levan a outros, pero ou outras. Eses famosos anónimos, ¿no? Dos que se fala moitas veces nas das escritoras, ser anónimas, que, ¿no? Moitas veces, non sei se ata que punto eso, pero hai moita sospeita de que existan mulleres, de feito, así a nivel moito máis comercial do que estás contando. Lin que, a autora de toda a saga de Harry Potter, o seu editor aconselloulle que non, de feito é J.K. Rowling, non? Que non puxera o seu nome completo no seu momento. Sí, para vender mellor. Aí estamos, non? Un caso máis desto que falábamos ao principio. Agora fais un pouco o contrario. Agora é o Carmen Mola, non? Sí, agora pos un nome feminino. Sí, o Premio Planeta hai un par de anos e detrás eran tres homes, pode ser. Son tres homes que idearon todo para bueno, pues para venderse mellor. Como que es guai, ¿no? Como claro, contrario, agora ser muller, chachi. Mola. Sí. Hasta que deixe de molar. Falar de muller, ben, sí. Madre mía.
A ver quen. Vamos a seguir falando de mulleres. Cotilleando, bicheando no teu Instagram, vin que estás, nas túas propias palabras, artellando, organizando, estás, de feito, un evento que se chama Libros con Té. Pode ser? Ou non? Vai ser que non? Bueno, teño que poñer aquí non teño o piano conectado, teño que poñer aquí uns sons. Non foi para diante. Non foi para diante. Bueno, pois nada, non pasa nada, cousas do directo, pero sí que podemos falar delas, ¿no? Das Tres Emilias, que me parecime un proxecto super interesante. Pode ter aínda unha volta, pero non houbo a xente abonda como para leválo adiante. A idea era, sí, coller tres Emilias, Emily Dickinson, Emily Brontë e Emilia Pardo Bazán, coller obras, facelo nunha libraría e coller obras de cada unha delas e pois ver por onde van. Os en común ou non? Sí, teñen cousas en común, claro, sobre todo Emily Dickinson, pero, bueno, creo que todas, non? Pois de Emilia Pardo Bazán, por exemplo, coller moitos dos textos feministas que ten, como, por exemplo, das medias vermellas, las medias rojas, que é un texto brutal, e hai unha edición en nórdica, nunha editorial, que creo que nórdica, sí, que las medias rojas e outros cuentos feministas, bueno, hai unha colección aí de varios contiños que igual non son tan coñecidos. Non, ela é coñecida sobre todo polas novelas pues, de naturalismo e costumismo, ¿no? Os Pazos de Ulloa e tal, La Madre Naturaleza, pero ten contos curtos que son moi certeiros, escritos pues, hai máis de 100 anos, e que xa están falando pois de mujericidios, como se chamaba ela, non? Precisamente un día como hoxe, ela foi unha das que puxo nome aos asasinatos, aos crimes especificamente contra as mulleres por seren mulleres, non? Chamáballes mujericidios, que unha palabra como os feminicidios actuais. Emilia Pardo Bazán foi das primeiras e das que máis incidía na idea da educación como fundamental para que as mulleres puderan acceder á vida pública e a ter ese discurso da historia do que falábamos, non? No caso de Emily Dickinson, tamén porque, bueno, bastante descoñecida no sentido de que se pensa que é unha muller que estaba pois aí ajochadiña na casa, escribindo sobre as súas cousas, e ten unha visión Era ela que decían global. Que non saía da casa, non sei se estou confundíndome de escritora. Sí, ten ese mito, sí, que non saiu da súa, pero bueno, vivía nunha finca moi bonita, moi grande. Temos aquí a Irene, que é unha experta no tema. Irene Lema, unha amiga que me está acompañando. Sabe máis de Emily Dickinson que a min. Nada, dentro de pouco, de feito, para seguramente o ano que ven, aquí xa vou botar unha exclusiva, la di que non, así que man. Vou botar así unha exclusiva, aínda que non está rematada a idea, pero posiblemente, mira, se estás adiantando unha novidade que seguramente fagan nas musas o ano que ven, que será quizáis facer unhas pequenas tertulias, o sea, que aí xa chamaremos seguramente a Irene, o xente xa o sea, experta total en no caso destas autoras, ¿no? No caso de Emily Dickinson, creo que Irene sería perfecta. No caso de Emily Brontë, pues, é autora típica de One Hit Wonder, como se di, non? Que ten as cumios treboentos, cumios no trebón, bueno, como torboentos, agora acaba de ter unha edición en galego, Cumbres borrascosas, como se coñece en castelán, pero que é unha historia extraordinaria, non? Do romanticismo europeo, inglés. Quedou aí, non? Sí. E o trato da muller en todas elas creo que tamén é interesante. Non sei se xa me estou, porque lín todo así un pouco ás presas, con cuestión de tempo a veces, que hai un tour para ir a ver as casas, non sei se de Emily Dickinson pode ser que hai un tour se pode organizado que podes visitar, ou en algún sitio me saltou a opción de que podes... Sí, de Emily Dickinson en Estados Unidos, en Amherst, sí se pode visitar. Non sei se se pode ir ao interior, pero sí se visita a casa e o interior, sí que... Confirman aquí as fontes próximas, as expertas. No caso de Emily Brontë non o sei, porque xa é Reino Unido, non o sei. Extrañaríame que non tivesen, porque eran tamén tres irmás. Extrañaríame que non haxe algún tour das Brontë, non? De Charlotte. Efectivamente, porque eso dá moito xogo, sí. Sí, de Emily e de
non me sei agora o nome da terceira. Unha das musas que tivemos, creo que foi na segunda tempada, nosa querida Lucía Veiga, de feito, creo que aí recentemente protagonizou unha película encarnando a doña Emilia Pardo Bazán. Dende aquí, se queredes, estaba baseada de feito non na historia, o sea, sí, na historia dela, pero a súa relación con Pérez Galdós, pode ser, correspondencias. As cartas e todo. Está baseada en eso, bueno, moi parrandeiras as cartas que se tremendas, mandaban eses dous. Sí. Pois bueno, pues non lembro o título agora mesmo e non quero mirar o móvil, non lembro exactamente o título, pero se buscades Emilia Pardo Bazán, Lucía Veiga, sí, unha película que recente do este ano pasado, creo que que ela está espectacular, precisamente eso, como pues dando outra visión da nosa querida Pardo Bazán. Moi erato, por certo, nesas cartas. Sí. Aí a raíz tamén coincide, non? Sí, aí estaba moi erato, Emilia. Sí. Te aplasto, dicíalle a... Ay, por un lado era miquiño mío e por outro era como son tanta muller para ti que te como ao Pérez Galdós. Sí, porque ela físicamente era unha muller, grande, non? En todos os aspectos. En todos os sentidos. Era grandiosa. Era unha muller, supoño que exagerada. Non a coñecemos, claro, nin pode estar aquí para dicirnos o contrario. Así que podemos rexeuvar. Pero sí, unha mente moi rápida. Unha mente moi rápida, moi ingeniosa. Se algún neto, algún descendente de Emilia, pois que contacte, que escriba o programa e que diga, ¿no?, que refute esta información. Vale, anterior invitada, que foi a actriz Isabel Garrido, que foi a nosa musa unha actriz maravillosa, musa do teatro, dramático, entre comillas, non? Porque separamos cómico e dramático, aunque, pois as actrices o bonito, penso eu, que podan facer os dous aspectos. Ela, xa temos esa tradición nas musas, que unhas ides contestando as preguntas das outras, ese fío conductor que me gusta a mí imaginar que nos conecta. Además, case que todas te cantades, ou eso sí que xa foi coincidencia, ou tedes relación ca música. Porque será, Ángeles. Porque será, non? Sí, non, pero soy inconsciente. Eso inconsciente. Creo que, das 3 temporadas que levamos, todas tedes esa, eso en común, ou ben cantando ou ben tocando un instrumento. Ela formulou esa pregunta que, claro, nunca se sabe quen vai vir, o sea, literalmente. No teu caso, non sei exactamente, porque claro, a túa profesión, non sabemos, non sei como enfocala, pero eu te formulo a pregunta e ti a ver que me dis. Vale. Dice tal que así: se non te dedicases a túa profesión, múltiple profesión actual, que che gustaría ser? Esa era a pregunta de Isabel. Aquí vemos realmente que non sabemos, non? Quen vai vir, porque, é algo... De todo o que te dedicas, de todo o que fixeches e sigues facendo, que algo que che quedara no tinteiro, que antes decías, non me deu tempo, moitas máis cousas. A ver, a mí me gustaría facer máis de astronomía. Ajá. Esa é unha paixón realmente que tes moi clara. Sí. Estudar física. E facer algo máis relacionado con iso, pero non o vou facer realmente. Xa non me dá tempo, pero sí, terlle dedicado algo máis de tempo ou de ganas a iso. Polo demais, a min gústame o que me dedico, teño esa sorte, aínda que me poida agobiar por cuestións burocráticas ou por cuestións económicas ou por cuestións políticas, de xustiza poética e xustiza cósmica, que é moi de Urania tamén, pero gústame o que me dedico. Gústame escribir, gústame cantar, e gústame mesturar a ciencia, facer ese entrelazamento cuántico entre a ciencia e a literatura e a música. Entón, síntome moi afortunada. Intento gañarme a vida sen perderme a vida. Tamén me gusta moito ser nai. E reivindico tamén a posibilidade de poder ser nai cando unha muller quere, sen forzar a maternidade e sen forzar a non maternidade.
Falo de forzar por cuestións económicas, non? Agora lía outro día unha entrevista cunha rapaza nova que dicía que claro, que coa crise da vivenda, cos problemas que hai para acceder a ter unha vida independente, xa non se plantexaba ser nai, ela quería ser nai. Entón, existiu sempre a presión das mulleres sermos nais para estar completas, esa idea decimonónica, bueno, non decimonónica, de miles de anos. E dende que temos control sobre a nosa natalidade, eso foi un avance absoluto, de feito, a gran eclosión do feminismo ten que ver co control da natalidade e co control tamén do traballo e a economía propias. Entón, ese control da natalidade, esa posibilidade da maternidade, a mí me parece fundamental. Eu sempre digo, son naisoa, teño un fillo bueno, que o tiven en parella, tradicionalmente, e outro fillo que o tiven como naisoa. É un camiño moi complicado, moi difícil, que non vou estar aquí recomendando a ninguén que estea escoitando tampouco que o faga, porque tes que necesitas moito para poder sacar adiante fillos soa, pero non me arrepinto. A mí me gusta moito a maternidade e poder ter vivido a maternidade como eu quixen e cando eu a quixen. Que importante iso, non? Claro, sí. Sí, non é a miña profesión, porque non é entendo a pregunta que facía Isabel Garrido, non é iso, pero bueno, un pouco complementando a idea de ser escritora ou de ser cantante, de ser músico, ou de dedicarme tamén un pouco a comunicación de ciencia, ao ensayo, iso. E compaxinalo coa maternidade. Que non é a profesión, pero bueno, hai quen di que a 24/7. Ai, claro, aí non hai vacacións, non? Estando soa, 24/7. Sí. Son moi maiores xa, bueno, o maior ten 19, o pequeno ten 9, así que, bueno, o peor xa foi pasando, pero bueno, xa sabes que se di fillos criados, traballos dobrados. Así que aínda están aí. Aínda hai que seguir. Sí. Bueno, pois dende aquí mandamoslle un saúdo a Isa. Agora sería o teu turno, Estíbaliz. Preguntarlle a vindeira... se tes a vindeira musa Clio. Que sería, aí sí que sería Clio, porque a que queda. Ajá. Se logramos compaxinar as xendas antes de rematar, porque o mes de decembro vai ser un mes complicado en canto a traballo, pero espero que sí, poder traer unha Clio aquí para que nos rematara o ano. Vale. E tes esa ventaxa, que sabes que será Clio, aí sí que non, pero non sabemos quen, claro. Vale. Que historiadora ou... en que acontecemento da historia che gustaría estar? Do pasado ou do futuro? Se queres anticipar algo que sospeites que vai pasar, en que momento do espazo-tempo tes curiosidade por saber como foi ou como será? Wow. Quedome pensando tamén cando facedes esas preguntas. Moi original, non? Sí, non sei. Tío, tes pensado xa? Non, a verdade que non. Tería que pensalo. Pois aí queda a pregunta para a seguinte invitada, que será Clio, esperemos que sí, como digo, para o mes de decembro. Xa estamos rematando. Queres, non sei se queres engadir algo máis. Repito a miña gratitude. A verdade que foi un placer. Moitas gracias por facer un oco na túa xenda e vir aquí a las musas de nuestra vida. Gracias a charlar. A ti, espero que estiveras cómoda. Bueno, que suelo decir nestas entrevistas, se queredes engadir o ruegos, preguntas, queixas ou Bea se quere decir algo que está aí. Oi, Bea, dixo Irene, perdón. Non quere decir nada. Queixas ningunha. Agradecerche pois o convite, pois é unha honra que dende pois un recanto da mesma cidade na que estamos aquí nesta non o norte do sur do hemisferio norte, como digo ás veces, que estamos aquí nun recuncho, pero que tamén é principio de outra cousa, non? Sentimos que estamos no final dun camiño, pero tamén é o principio do camiño do océano, non? No mar. O camiño de Santiago que sempre o relacionan, sí, non? Parece que estamos aquí no final de algo, pero tamén é o principio, non? Estamos nun fin e nun principio. E para min é unha honra que haxa unha persoa tamén da música
que fai este tipo de de sondaxes, non? De sondeos e de pequenas investigación de xaneliñas abertas a outras mulleres que son musas e xenias no seu. Entón, pois para min é unha honra ter estado como Erató ou como Tiqueiras ou como Euterpe, como Terpsícore xa dixemos que non, pero bueno, sí. Como unha desas musas, non? Como esta 8ª musa desta 3ª temporada de Las Musas de Nuestra Vida. Así que moitas grazas a ti, Ángeles. Se queres ler un texto? ¿Sí? Adiante, sí, por suposto. Sí. Encantaríame. Nunca lín é inédito, así Ostras. Que para aquí. Wow. A ver se atopo, perdón. Que nada. Antes aquí. Xa saín. Momento de búsqueda de texto poético, Sí? Sí, un texto precisamente como falamos de Emily Dickinson e de Rosalía de Castro e de musas, pois fíxeno para eso que falabas de, bueno, que mencionaches na introdución, que estou levando adiante un ciclo que farei agora o ciclo de outono, é un ciclo estacional, 4 tempos que fago coa Universidade Internacional Menéndez Pelayo, que está na Fundación Luis Seone, e fixemos a primeira entrega, non, a primeira sesión foi sobre Rosalía de Castro e Emily Dickinson. Conversas con ciencia, era ese? Sí, okay. Conversas con ciencia. E agora no 18 de decembro vai ser a segunda, que é un pouco unha reivindicación da estacionalidade. Entón, a primeira foi do outono, a segunda do inverno. Vale. Estará unha poeta, María Sánchez, e un astrónomo, Xavier Pérez Couto, galego, e tamén é con música, con piano. Entón é unha conversa con ciencia. Pero nesa primeira sesión houbo un poema que ao final non se leu e que escribín ad hoc é sobre Rosalía de Castro e Emily Dickinson. Estou aquí buscando non atopo un momentiño. A tecnoloxía a veces se revela contra as musas. Pero non pasa nada. Sí, xa topei. Estamos aí. Xa topei. Titúlase Versátil. 42 Versátil. 42 graos norte de Emily e Rosalía. Alguén nos lera, pensarían, pero penso que nin o pensaban. Entrelazadas sen verse, sen saberse, conversaban. Eran che boas. Agora esperto o neno. E seguen a conversar contigo en versos como de hai 3 días, elas que nin recitaban nin xogos florais, nin franquicias, sen subvención, sobrancean, sen manipularen, manexan. Era che boa. Preparo o almorzo e sigo. Aves que saben astros, que arrastran marcos por sachar rego a rego, ideas e políticas escépticas e críticas cunha retranca que ensancha o riso atlántico, que lle lo dixo un paxariño. A 42 graos norte dábase ben a conversa. Que loucas da lucidez. Magas sutís do meigallo, unha nai, a outra tía, as dúas listas como allos. Mercar mel, mercar cebolas. Estánche máis cerca elas que moitos contemporáneos. Versátiles do espazo-tempo cosen, cociñan, coidan e coidan que coidar e pensar. E eche certo, e rabudas e xenias rabuñan e apañan e dirixen o concerto. Talle aí que non chegamos. Non somos contemporáneas dende a debida perplexidade de vida. Estar non estamos na mesma páxina. Páxina que será moi digital, pero por riba idénticas 7 estrelas nos campan. Dende a xustiza poética e a xustiza cósmica, queridas, Rosalía de Amherst, Emilia de Castro, sodes pegas verdeais a plantar planetas, jaqueos da lingua, sonoros astros no ceo azul da nosa boca. Corre, dalle, amoriño, canta e toca, eran che boas. E que coidaría desde nós se morra o conto e punto en boca? Eses aplausos así, wow. O sea, inédito isto. Sí, é inédito. Ninguén o escoitou, non, ninguén o escoitou nunca. Esta é a primeira vez que o leo. Moitas gracias. Non o lín moi perfecto, pero bueno, ainda non o teño mallado. Pero sí, esta é a primeira vez que o leo e é un pouco tamén unhas musas versátiles. Moi ben acaído, penso, para... Como Rosalía e Emily Dickinson das que falamos un chisco antes. Wow.
Mi madre, pues vaya sorpresa tan guai, non esperaba eu este final así apoteósico. Bueno, pois grazas de novo. A xente que te quera, bueno, estás nas redes, estás en Instagram, que queras saber, buscarte, se queres. Sí, en Instagram, indicalo. bueno, en Twitter xa menos. Facebook tamén estás? Non moito, tanto? a verdade. Vale. De feito, teño problemas porque hai xente que me escribe polo Facebook vale. e callo aí 3 meses olvido, despois. Claro. Sí. Bueno, tes a túa páxina, pero hai unha persoal. páxina web, sí, e tamén estou en Bandcamp, Vale. estivaliz.espinosa. En Bandcamp teño cousas editadas como audiolibros que fixen e música que fun grabando. Sí. Vale. E que sacarei aí cousas próximamente tamén. Bueno, pois agora sí que xa pechamos o programa. Moitísimas gracias a xente que escoitades mes tras mes a las musas de nuestra vida. Gracias, Estíbaliz. Gracias a ti, un placer. Chao. Chao. Las musas de nuestra vida, ellas son musas de nuestra vida, las